Bos días, gaélicos días. Dende Mundo Gaélico damos vos a benvida a unha viaxe longa e intensa e sobre todo agardamos que moi divertida. Durante esta serie imos percorrer a historia do fútbol gaélico, pero non só como deporte. Imos falar de identidade, de comunidade, de resistencia cultural e tamén de lecer, de barro nos nocellos, de balóns imposíveis e de xente que decidiu xogar cando todo convidaba a quedar na casa. Porque o fútbol gaélico non naceu dun despacho nin dunha regra escrita nun papel oficial. Naceu moito antes, nos campos abertos, nas feiras, nos camiños entre parroquias, nos días en que non tocaba e aínda así se xogaba. Naceu como nacen as cousas que importan de verdade, a base de repetición, teimosía e ganas. Ao longo de 10 episodios imos seguir ese fío, dende xogos sen nome nin normas fixas ata a creación dunha asociación que mudou para sempre o deporte en Irlanda. Haberá mitos e haberá leis, haberá poemas e tamén sancións, haberá balóns feitos a man e máis adiante organización, campeonatos e estadios. Pero antes de chegar a ese punto de inflexión, compre volver atrás, moi atrás. Estamos aló polos primeiros séculos da nosa era. Toda Irlanda, como ben nos conta o libro das invasións, estaba poboada por emigrantes galegos. E como vos emigrantes levaban consigo dúas cousas, historias e unha pelota. Desa pelota ancestral é da que imos falar neste episodio. Moito antes de que existise algo chamado fútbol gaélico, en Irlanda xogábase o fútbol. Fútbol así, sen apelidos nin códigos. Un termo amplo no que cabían xogos moi distintos, segundo o lugar e segundo quen aparecese a xogar. Non había federacións, non había árbitros. As regras pactábanse ali mesmo, entre risas, berros e algún que así non vale!». Sabemos que estes xogos existían porque deixaron rastro. En 1308 aparece unha referencia legal a un partido de fútbol en Newcastle, no actual condado de Dublín. O partido rematou cun xogador morto de maneira accidental, así que non foi unha noticia deportiva, pero serve para intuir a escena do momento. Moita xente xunta, balón polo medio e un xogo con máis corpo do que ás veces imaginamos. No século XVI, os estatutos de Galway permítenlle á xente practicar fútbol e ao mesmo tempo prohíben outros xogos considerados máis perigosos. E no 17 e 18 xa vemos outra cousa. Cando a sociedade tenta impor orde, o xogo estorba. En 1695, a Lei de Observancia do Domingo establece restriccións ligadas á observancia dese día. E en comentarios xurídicos posteriores aparece a idea de frear tamén certas prácticas deportivas por ser en foco de reunións turbulentas. Traducción ao galego: se unha lei se mete co deporte é porque o deporte estaba vivo. O xogo, ademais, era tan cotián que acabou entrando na literatura. A finais do século XVII, o poeta Seamus Dalma IV describe un partido xogado preto de Slane, entre comunidades veciñas dos ríos Boyne e Nani. Xa non falamos só de xogar, falamos de xogar dicindo aquí estamos e aquí imos mandarnos. No século XVIII, os xornais de Dublín informan con normalidade de partidos en localidades como Finglas ou Milltown. Un detalle pequeno, pero revelador. Se algo chega ás páxinas dun xornal é porque hai público, hai curiosidade e hai conversa ao día seguinte. Imos imaginalo: mans manchadas de tinta, cafés fríos e alguén lendo en voz alta a noticia no mostrador. Incluso aparece mencionada unha versión de 6 contra 6. Non é aínda fútbol gaélico, pero o clima xa soa coñecido.
Por outra banda está o CAD, escrito Kite, C-A-I-D, un nome que non define un deporte único, senón toda unha familia de xogos tradicionais. Xogábase cun balón de pel, de coiro, e cunha vexiga inflada no interior, irregular, caprichoso, desas pelotas que botan onde lles dá a realísima gana. Ás veces había porterías improvisadas con polas, pedras ou chaquetas tiradas no chan. Outras veces, o obxectivo era máis bruto e máis simple, levar a pelota máis alá dun límite marcado no terreo, custase o que custase. En lugares como Kerry, estas formas de xogo mantivéronse vivas durante boa parte do século XIX, transmitidas de xeración en xeración, sen libros de regras nin actas oficiais. Pero mentres isto seguía a pasar, Irlanda empezaba a encherse de códigos modernos, e eses códigos traían algo moi seductor: clubs, competicións, calendarios e unha etiqueta de deporte serio. En 1880 fúndase en Belfast a Asociación Irlandesa de Fútbol, a entidade que organiza en Irlanda o Fútbol Asociación, o que tamén chamamos británico ou soccer. Ese fútbol entra con estrutura e con ambición. En ese contexto, moitos empezan a notar que o que era propio comeza a ser botado a un lado. Que aquelas pelotas ancestrais, aquelas patadas sen norma fixa e aquel desorde tan irlandés precisan unha defensa organizada. E aquí imos parar por hoxe. No seguinte episodio imos ver como esa necesidade de protexer o propio se converte nunha idea concreta, en unha data clave, 1884. Terédelo moi pronto aquí, en Mundo Gaélico. Ata entón, xa sabedes, vémonos nos campos.